Así baixaba este mércores o Umia o seu paso polo centro de Caldas. Coa alerta vermella por inundacións xa desactivada, a vila respiraba hoxe un chisco máis aliviada, co río volvendo ao seu leito. O martes, sobre todo pola mañán, hasta o mediodía foi un pouco máis complexa. A partir da tarde, pois, empezou a tranquilizar a cousa, empezou a baixar tanto o nivel do Encoro como o nivel do propio río aquí. Baixou 1,5 metro desde onte ás 3 da tarde hasta hoxe á mañán, a primeira hora, baixou 1,5 metro. Entonces, bueno, queiras que non, axuda moito na tranquilidade da xente, sobre todo. Con todo, na vila aínda continúan zonas inundadas, en especial na contorna da praia fluvial e nas zonas da parcelaria, en Saiar e Godós. Zonas que principalmente son anegables en Caldas, non? É dicir, aquí detrás do Concello principalmente, e despois Muro da Tafona hacia baixo, a Rúa Sarnadela, a Rúa Río Umia, que sí que collen, pois, bueno, xa son as fincas rústicas da parte de atrás dos edificios, que xa son máis chans, máis planas, e entón, bueno, a subida do río afecta bastante a toda esa zona. Esta imaxe do Bermaña na zona da Tafona, ali mantense a recomendación de non deixar o coche, aínda que hoxe o aparcadoiro operaba con total normalidade. Mantemos esas recomendacións, a xente que está aparcando, porque si se permite aparcar, está pendiente dos coches, e non o mesmo aparcar 10 minutos mentre vas ao supermercado que deixalo toda a noite, por exemplo, ou todo o día. Pero en Caldas xa miran de novo o ceo, primeiro pola chegada da borrasca Nils este mércores, que non preocupa especialmente, e despois pola nova fronte que se agarda de xoves para venres. Estamos casi xa mirando máis a previsión da borrasca que entra do xoves para o venres pola madrugada, non? Aí sí que vai ser xa non tan intensa, e sí un pouco máis prolongada, e bueno, a ver se chega un pouco máis debilitada do que parece que vai chegar. Río arriba, o Encoro continúa aliviando aos poucos, pero co problema de que aínda segue moi alto. Ten que seguir aliviando porque está arriba, está alto, está laminando, e lóxicamente o Encoro vai baixando. Cando baixa moi pouquiño a pouco, cando enche, parece que enche moito máis rápido, non? Ten que ir aliviando para ver se ganamos algo tamén de capacidade de retención e nos axuda a controlar a situación aquí no pobo. A pesar da mellora da situación nesta xornada, dende o Concello insisten en manterse alerta e evitar calquera risco innecesario nas contornas do Umia e o Bermaña.